Hola, bons días. Fai un frío e chove e de todo, pero teño os dedos hasta moraos xa. Peta moito frío. Bueno, mirad que tesouro temos aquí. Bueno, aquí hai o resto dunha edificación, por alá hai outras edificacións. Este é un tesouro xa ben agochado. Ben agochado, sí señor, esa é a palabra, tesouro. Estamos no que fai moitísimos anos era coñecido como a aldea de Formigueiros. Isto estaba moi cerquiña de... Oi, claro, aldea. Non miramos aldea ninguna porque o único que vedes son derramallos. A vegetación pois xa comeu prácticamente este lugar. Vemos aí temos outra edificación. Bueno, decía, o sitio chamábase Formigueiros e era unha aldea do Concello da Lama. Vedes? Aí outra edificación quedou abandonada fai moitísimos anos, está nun paraxe impresionante, pero esquecida, sí, esquecida. Como os vou a dicir onde estamos situados, así, para que vos orientedes? Conocedes a Fírbeda e a fervenza da Fírbeda, un poquinho por debaixo do Pelete. Aí topamos co río Verdugo, é prácticamente da fervenza da Fírbeda un pouquiño para arriba atopamos a aldea esta, que como dicía fai moitísimos anos que está abandonada, pero para min é un tesouro, ai, a ver se non me rompo as narices, é un tesouro maravilloso do que pondremos fotos e recuperaremos algo, alo menos, da memoria. Era unha zona que debía ser rica en labranza. Aquí hai un montón de prados. Ben, todavía se conservan algúns hórreos. A unha das edificacións, bueno, están todas nun estado penoso, pero algunha aínda conserva parte do tellado. Sí. Bueno, despois vamos a intentar buscar ese... Parece ser, según me contaron, que había unha ponte que comunicaba co outro lado do río, no Verdugo, unha ponte tamén en desuso, e que tamén, mira, aí todavía se conserva un hórreo ao pé desa casa, e esta outra edificación, que era unha casa importante, grande, que xa non queda nada. Como vos dicía, vamos a intentar chegar a esa fonte, ou a esa ponte, que me dixeron que estaba por aí. Agora vamos tirar camiño ao río, se permite o día e amalece a chegar ao sitio, e logo vos contamos. Veña, graciñas pola compañía e por estar aí. Logo xa veredes fotos. Unha aperta e moi bons días.